A loita contra a violencia machista non pode cesar nin durante a pandemia. Por elo, o Concello de Sanxenxo e a subdelegación do Goberno en Pontevedra renovaron o Plan Biogen, un convenio que permite ás administracións e ás forzas de seguridade coordinarse para protexer as vítimas da violencia de xénero. Con este convenio, o que facemos é que o Concello de Sanxenxo implícase unha vez máis coa Policía Local en coordinación ca Garda Civil para as vítimas, que aquí neste caso son 29, aunque teño que decir que, según me transmite a subdelegada, ningunha delas é de riesgo alto, pero si son 29 mulleres que están tendo unha vixiancia tanto pola Garda Civil como pola Policía Local, e, por tanto, eu transmitir que o Concello de Sanxenxo vai a estar sempre do lado das vítimas. Mediante este convenio, as administracións e as forzas de seguridade reparten as funcións da Garda Civil e da Policía Local. Esta renovación é consecuencia da necesidade de adaptar con este novo protocolo o reparto das funcións e a coordinación para que a Policía Local e a Garda Civil ofrezan ás víctimas a mellor protección e o mellor servicio. O obxectivo é protexer a todas as mulleres que sofren a violencia machista. Que non están soas, que non están soas, que a sociedade está con elas. E as administracións, todas as administracións, a administración local, a administración autonómica, a administración do Estado, corpos e forzas de seguridade, Policía Nacional, Garda Civil, policías locais, están aí para prestarlle o maior grado de protección e o mellor servizo. Que non están soas, que denuncien, que iso tamén forma parte da loita contra a violencia de xénero. O Partido Xudicial de Cambados, que inclúe os concellos de Sanxenxo, Meaño, Mei, Ribadumia e O Grove, conta na actualidade con 92 casos activos por violencia de xénero. Dos cales, só un é de risco alto, o resto de risco medio ou baixo. En canto á franxa de idade, as mulleres que máis sofren esta violencia están comprendidas entre os 31 e os 45 anos.